Unha veciña de Tomiño resultou ferida de gravidade tras ser atacada por unha manda de cans. Como sucedeu, Demetrio? Sí, por mentras daba un paseo esta muller de 72 anos de idade foi atacada por 10 cans que se ensañaron con ela. Afortunadamente a intervención dun veciño evitou que a cousa fora aínda a maiores, conseguiu espantar aos animais e auxiliar a muller mentras se chegaban os equipos sanitarios, así como a policía local e a Garda Civil, que agora mesmo continúa coas investigacións. Os propietarios da casa, onde en principio se sospeitaba que podían sair os cans, negan que sean da súa propiedade, que eles sí teñen cans, pero que eses que os atacaron son outros animais que se achegan aos seus. Agora mesmo hai unha investigación aberta por parte da Garda Civil. Neste paseo de Vidancelle, na parroquia de Estás, en Tomiño, aquí foi o ataque dunha manda de cans pequenos que deixaron semiconsciente a unha veciña do lugar. Miña nai veo a pasear por esta zona e, bueno, cando se deu conta, pois nada, ela contou ata 8 cans e pouco máis se acorda, cando quixo darse conta estaba no chan e estaban os cans atacando ya. A muller de 77 anos recibiu a alta hospitalaria, recupérase xa na súa casa moi pretiño do lugar onde foi o ataque. Sufriu mordeduras destes cans que continúan soltos. Foi un veciño que conseguiu que o ataque non fora máis grave. Tuvo a lucidez cando estaba no chan de xirarse por se boca abaixo e cubrirse a cabeza cos brazos. As principales mordeduras foron nos antebrazos e espalda, tamén arañazos de patas, e, bueno, entre que ela se deu a volta e que Miguel chegou a tempo, pois está ben. A familia presentou denuncia na Garda Civil que está a investigar o que pasou. Os veciños aseguran que os cans pertencen a unha vivenda, pero a súa propietaria di que non son seus. Me aparecen unos perros por la parte de atrás y a mí me dan pena y entonces a veces le echo de comer, ¿sabes? Pero yo no sé de quién son. Entonces a veces me dan pena, le echo de comer y claro, yo como tengo perros atrás no me salen. Entonces ahora llamé a la protectora para que los vengan a buscar porque yo no quiero problemas. Pouco antes deste ataque, houbo outros nesta mesma parroquia. A chavala que ten 18 anos ou así, os 10 cans, pois colleron, pumba. E non rascaron unha perniña, pero case nada. Entón eu salín con unha vara e escaparon, pero aquilo era así, 10 cans. El veo aquí porque minutos antes o atacaran a el máis o fillo pequeno. Eles, pois, lograron zafarse, non lles pasou nada. Os veciños teñen medo a pasar preto desta casa. Eu vou por aquí a pé xa non vou, xa vou ter que dar a volta por outro lado. Non venimos aquí a echar a basura. A Policía Local asegura que polo menos 9 destes animais non teñen identificación, polo que serán trasladados ao centro do can na Armenteira, en Meis.